Despois de moitas protestas dos pais e nais dos alumnos do Instituto Cotarelo Valledor e das asociacións de Sobradelo e Esperta Vilaxoán, o Concello de Vilagarcía reformará a Rúa Meixeiras. Con este proxecto, a zona contará cunha beirarrúa e mellorará a seguridade viaria dos peóns, especialmente dos estudantes. A seguridade dos rapaces neste caso, non? Porque co paseo de Sobradelo, co paseo de Canelas, que se desviou o tráfico, que ven por aquí co Instituto de Sobradelo, ca gardería, e cos camións daqui, que é unha zona moi perigosa, non? Se a veces non hai beirarrúas, a veces están pasando os autobusos, o camión da basura, os camións de... é un verdadeiro peligro. Os días de choiva xa non che digo nada. A intervención terá un custo que superará os 70.000 euros e incluirá aparcadoiros, melloras da iluminación e a xa citada beirarrúa. De momento, é unha pequena solución. Esperemos que se traballe na outra banda do camiño, neste caso, non? Porque o que nos explican é que isto é unha propiedade que xa se pretende expropiar, que se aumentan cartos, e esta que tendrá que negociar cos propietarios. Pero espero que non se deixe de man tampouco ahora a negociación da outra beirarrúa. A pesar de que o Concello aprobase este proxecto, dende a Asociación de Veciños de Sobradelo non se fían ata que vexan comezar as obras. O que pasa é que realmente non nos fiamos do que di neste caso o señor alcalde, non? Porque xa desde fai máis de ano e pico que ten aprobado unha partida para a seguridade vial da parroquia e ainda non puxo ninguna señal. Entón estamos desconfiados que de un día para outro que anuncie isto xusto hoxe e que despois de que o vaya a executar. O problema é que as partidas se executen. É moi bonito sacar en pleno partidas ou ofrecelas despois que non se fagan. Xa che digo, levamos máis de ano e pico esperando pola seguridade vial do resto da parroquia. A pesar da aprobación, as asociacións de veciños de Sobradelo e Esperta Vilaxoán asistirán hoxe ao pleno do Concello. Entre as súas peticións tamén está que se tomen medidas de seguridade viaria na rúa Veiga do Mar e na PO 549.